Samán, A radio do colexio Ceip Torreilla. Ola, eu son Elisa, a técnica deste informativo, e somos os nenos e nenas de sexto, Lucía, Daniela, Marco, Martina, Carmen e Gael, e hoxe imos a contarvos algunhas noticias. O Samaín no colexio. hoxe, o xoves 30 de outubro, no Colexio Ceip Torreilla celebramos o Samaín, decorando os pasillos. Dende o luns trouxemos unhas cabazas pintadas da temática. Hoxe viñemos disfrazados levando merendas terroríficas para compartir. E fixemos unha pequena festa todos xuntos. Samaín na Illa de Arousa. Mañán 31 de outubro no Concello a partir das 6 da tarde. Debido ao mal tempo, suspéndese o desfile, pero hai baile de disfraces. Tamén hai chocolatada e rosca para todos. O venres 31 de outubro de 2025, ás 8 da tarde, no Auditorio de Illa de Arousa, hai un espectáculo de terror psicolóxico organizado polo Cineclub Entre Cortiñas. Entrada de balde. O Barco dos Tolos. O domingo 2 de novembro ás 19 horas no Auditorio da Illa de Arousa, o Cineclub Entre Cortiñas emitirá a alegre historia do Barco dos Tolos. Entrada de balde. O xoves 6 de novembro botan a peli de As Margaridas no Cineclub Entre Cortiñas. O Magosto no Torreía. O día 7 de novembro no colexio, se o tempo non lo permite, haberá xogos distribuídos polo patio e no pabillón. Os nenos poderán vir disfrazados da temática do Magosto e a hora da merenda repartiránse castañas asadas e boliños preñados. Que pasedes un bon Magosto. E ata aquí o noso informativo, espero que vos gustase. Vos Samaín, adeus! Adeus!